Acórdome dun primo irmán de miña nai que viña do mar de pescar, viña descalciño, estaba a Guardia Civil esperando por él para que os acompañara ao cuartelillo, e dixolles, voume calzar, e dixeronlle, non fai falta. E non fixo falta porque nunca máis volveu. E a muller dele enterouse que estaba morto, asesinado, porque un cura que lles levaron para que... Eran moi buenos tamén, levaban o cura, que ironía, Dios mío, levaban o cura para que o confesara, e os que o estaban asesinando, que nos confesaban?